profesor buscaba un zombi de primera, así que elixiu unha tumba. Botou a poción básica e agardou, e como o zombi non saía, tivo que cavar para sacalo. Aquel zombi era tan vago que non movía ningún dedo. Creo que non atinei coa lección, dixo o Non veo. Déxame dormir un pouco máis, pediu o zombi. Por fin o zombi ergueuse da tumba e o bruxo tivo que ensinarlle o que tiña que facer. Estira os brazos, carafio e pon os olhos en branco. Pero o zombi tropezou 7 veces seguidas. Que desastre! O bruxo púsese nervioso e máis aínda cando iu un home barbudo. O zombi pasaba o día fronte ao televisor. Mira e aprende a meter medo, ordenou o bruxo. Eu irei de compras porque teño neveira vadeira. Unha veciña chamou á porta porque necesitaba azafrán. Cando vi o zombi, deu un berro e saíu a fume de carozo. Non se preocupe, explicoulle o bruxo, é inofensivo. O zombi fixo as súas primeiras prácticas. Na rúa, mira por onde vas aparvado, gritoulle un taxista. Son un zombi e cos ollos pechados estou cegarapo. A fin, o bruxo levou-no a un concurso internacional. Ao colleron o coche, mirou-no outra vez o home barbudo, atopou en todas as partes, riñou o bruxo. No concurso había 1000 bruxos e 1000 zombis. Un señor elegante anunciou os primeiros participantes, o Bruce Smith e o seu zombi Smith. Cando chamaron, o zombi puso os ollos en branco. Ao segundo paso, deuse unha porrada e rompeu mesas e cadeiras. Fora! Apufaron os asistentes. O bruxo púsose como unha fera. Vaite de aquí!